Eu pois tamén quero darlle os parabéns pois neste caso en nome dos dous concellos ás premiadas. Pois por un lado Cintia, que ahora mesmo ainda non está, bueno, pois é unha creadora nova, unha creadora de Vigo que ademais o xurado tuvo moi en conta a súa maneira de escribir porque era un tema complicado para a novela, pero ao final era unha novela moi fácil de ler e que gustou moitísimo neste caso pois os membros do xurado. E por outro lado, pois a Carmen, que por casualidades da vida, o ano que ven, fai 20 anos que acabamos a carreira de xornalismo as dúas. Cando lín o libro dixen, pero a min pareceme que esta rapaz estudiou comigo. E efectivamente era así. Carmen era, pois teño que dicilo, era a millor da nosa promoción, era a millor, non hai dúda. Bueno, bons días. O día que Antón Losada Diéguez morreu, un 15 de outubro de 1929, outono en Boborás, Silveria Rodríguez, unha das súas veciñas, levaba 4 anos internada en Conxo. Del quedaron as súas obras, a súa pegada de intelectual galeguista que nos permite lelo aínda hoxe nas súas propias palabras. De Silveria, a que probablemente Antón coñecía no pequeno Boborás dos anos 20, son unhas frases soltas no expediente redactado cando chegou a Conxo o 4 de xuño de 1925. Frases, claro, escritas por outro. Soltera, 28 años, modista, esquizofrenia. Morreu Losada, chegou a Segunda República e só uns anos despois as cunetas galegas enchéronse de represaliados. Pero dentro de Conxo os días eran idénticos, insoportables na súa monotonía. Non sabemos que pensaba Silveria daqueles cambios, porque no seu expediente, o 2604, non se garda ningunha palabra por ela pronunciada. A ela non lle deixaron contarse. O 17 de maio de 1939, Silveria foi recollida pola Deputación de Ourense e internada nun asilo. Tiña daquela 42 anos, case os mesmos que a min, pero naquelas mans que nebraran centos de agullas facía 14 anos que non a habitaban os fíos, senón a desesperanza. Na documentación do manicomio de Conxo, dos tempos que Antón Losada Diéguez habitou en Boborás, hai aínda outra muller do mesmo pobo, Dolores Cortés, unha solteira de 50 anos que pasou 18 meses pechada por unha demencia da que saiu supostamente curada un 2 de decembro do ano 1903. Nadal amargo. As tolas que non o eran é un libro militante. Non podería selo doutro xeito. Como muller rural, un fío invisible úneme cas case 500 Silverias e Dolores pechadas no manicomio de Conxo entre 1885 e a Guerra Civil. As mulleres dos povos e aldeas de toda Galicia, como Boborás, como vai o meu povo, foron as víctimas maioritarias da fame daquel centro da beneficencia. Moitas delas non tiñan, en realidade, ningún trastorno mental. Eran nais solteiras, esposas díscolas, mozas extravagantes que preparaban maletas que non levaban a ningún sitio. Incómodas, nunha palabra. Eran, ademais, pobres e analfabetas, vulnerables, nunha palabra. Pero tamén nas cartas que dictaban a outras, na reivindicación da cordura e no desexo perenne de saír, foron enormemente valentes. Valentes como me custa crer que eu poidera chegar a ter sido. Este discurso, pois, quere ser, ante todo, un agradecemento. Non só para min, que, por suposto, tamén, moitas grazas por recoñecer a obra, senón, sobre todo, un agradecemento por elas. Sinto que Dolores, Silveria e todas esas 500 mulleres me acompañan, nos acompañan, dende que as descubrín en expedientes que foran gardados para esquecelas. Non as vemos, pero intúas rodeándonos agora mesmo, observándonos con curiosidade, quizáis sorrindo cando mencionamos o seu veciño Losada ou pensando que vaia, moito cambiaron as cousas dende que non estamos. O que si sei seguro é que cada vez que as nomeamos, cada vez que reproducimos as súas palabras e as súas historias, rachamos tamén o silencio que se lles impuxo a forza. Por todo iso, grazas. Grazas por mirar atrás para coller impulso. Grazas por mirar atrás para atrapar miradas. Grazas porque nunca nos poidan negar que aquela injustiza existiu, que elas existiron. Dolores, Silveria, vai por vos. Moitas gracias. Perdón, porque eu sempre chego tarde, sempre me acontecen cousas e sinto moitísimo. Quería dar as grazas primeiro ao xurado do Premio Antón Losada Diéguez por recoñecer unha obra vertebrada pola conciencia de clase. Nunha sociedade na que a meirande parte de nós pertence á clase traballadora, a distancia entre o universo obreiro e a cultura é abismal. Cando decidín escribir esta novela, sé que o decidín eu, porque cada vez estou máis segura de que foi ela que me escolleu a min, que as historias nos elixen e a min esta novela incrustouseme na pel como unha estela de madeira, como a unha tesela nun mosaico, como a unha carracha nun can salvaxe.
O tema é que, cando eu escribía este libro, de algún xeito quería tender unha ponte entre os dous mundos. Di Alberto Brunetti, escritor de Amianto, unha maravillosa novela obreira italiana, da que moito bebín, que miraba para as mans calosas e pensaba que os calos nas mans dos obreiros eran fermosos, do mesmo xeito que as enrugas nas caras dos vellos. O xurado salienta do meu libro o alento lírico que o percorre. Non é finximento, é unha procura consciente da beleza. Eu nacín nunha cidade industrial, chea de guindastres e fábricas de asteleiros e conserveiras, e medrei nun barrio obreiro, o que a xente volvía despois de traballar, onde as familias se xuntaban na fin do día, coas mans cansas de lavar o peixe, de subir as gradas, de mover mercancía, de traballar. Esas imaxes, os reencontros nos bares, as xuntanzas na asociación de veciños, as prazas, son a miña mitoloxía. Cando o libro saiu, moitas veces me preguntaban por que o libro era azul, porque o azul era unha constante. Eu explicaba que as imaxes, como escribirse en imaxes? As imaxes que temos das cidades industriais son grises, polo fume das fábricas, polas fábricas mesmo, pero os obreiros son azuis, os monos de traballo, as persoas. Que significa escribir literatura obreira? Pregunteime isto durante moitísimo tempo. Cando lía, cando buscaba referentes, novelas, poemas. Creo que podo dicir que escribir literatura obreira quere dicir escribir dende dentro para fora, dende abaixo, para arriba e para o medio, desde o barrio ata o mundo. Moitas grazas á Editorial Galaxia, especialmente a Marcos, o meu editor, que entrou sen dubidalo no estaleiro, que me fixo sentir desde a primeira conversa que este libro era o libro que eu quería escribir e que me acompañou nesta primeira vez facéndome sentir segura. Quería dedicarlle este premio a Tomás, porque do mesmo xeito que na novela as mulleres e as familias dos obreiros sosteñen e permiten a loita a través do amor, el comigo desde a primeira idea, que a revolución é un acto de amor, eso aprendí no seguro, pero escribir tamén. Eu chegaba a casa despois de traballar 8 horas e Tomás facía café, abría viño, unha lata de sardiñas. A linguaxe do amor, compartilo todo. O que houbera na casa, chegábamos xustos a fin de mes, pero permitíanos sempre imaginar. Eu imaginei este libro contigo. Así que, na novela como na vida, o público fronte ao privado, o colectivo fronte ao individual e o amor fronte ao egoísmo. Gracias. Estamos premiando a dúas mulleres valentes, a dúas mulleres actuais, a unha muller que rescata efectivamente aquelas, ou que lle pon voz, que rescata a voz daquelas que se lle privou desa voz inxustamente, daquelas as que se fixo en base a un presuicio, pois un diagnóstico que seguramente non se correspondía que a realidade sufriron unhas consecuencias para nada merecidas. E, polo tanto, desa xente olvidada tamén temos que falar. A mí só me queda volver a felicitar aos premiados, agradecer a todos a presencia neste acto. Para min gardo a esperanza de haber estado á altura e cumprir con dignidade a representación institucional do goberno autonómico que esta mañá me tocou desenvolver nesta 41 edición do premio Antón Losada Diéguez. Ali preto me tedes, hoxe e mañá pedídeme para a terra e para vos todo o meu esforzo. Terra a nós. Moitas grazas.